como non, Concha Iglesias, a presidenta do Consello Regulador da Denominación de Orixe Ribeiro, que, como sabedes, somos Concello de Ribadavia e Consello Regulador, pois as dúas institucións que organizamos este evento, esta feira, non? Para nós, a verdade é que é unha satisfacción chegar a esta 62 edición, coa evolución que leva sufrido o que leva pasado a Feira do Viño do Ribeiro nos últimos anos, ata convertirse de ser unha feira pioneira e cun carácter máis tradicional na súa orixe, a convertirse hoxe nun evento referencial no mundo da gastronomía e do enoturismo, e un evento con un elemento de vanguarda moi importante, non? Que nos permite trasladar a historia do viño do Ribeiro, a denominación de orixe máis antigua de Galicia, a Galicia do século XXI, esa Galicia de vanguarda que vai moito máis alá do que é a tradición.